E o galego moderno, a que tradición gráfica pertence? Bon, o galego xa desde a Idade Media é obvio que pertencía á tradición occidental, mas tamén é verdade que ao longo da Idade Media o galego, a Galiza, foi caíndo cada vez máis na órbita política castellano-leonesa. E iso tamén fixo escambar a ortografía, a tradición gráfica que se usaba até ese momento, fixo a ir escambando polo lado da tradición castellano-leonesa, para o lado da tradición central. Non só esta variedade lingüística, outras variedades lingüísticas faladas en rexións fronteirizas con Portugal, e non só de Extremadura, sino de outras provincias españolas limítrofes con Portugal, como Zamora ou Salamanca ou Badaxoz, pois son linguas ágrafas, son linguas linguas non, son variedades lingüísticas do portugués ou do galego portugués, como queramos chamarlle, pero son fronteirizas co portugués. Carballo Calero escreveu o seu principal romance, a súa principal obra, a máis coñecida, o Escorpio, esta que vedes aquí, en galego-portugués, en galego reintegrado. Todo isto vai estar durante 45 minutos a cocer a lume brando, e pasado ese tempo temos que retirar o unto e meter todo o resto, quer dizer, os grelos e as patacas. Poderías establecer un pouco un paralelismo co que acontece co valenciano común en relación ao catalán estándar, ao catalán padrón, ou que acontece no galego común en relación ao portugués padrón. Escreve con xota, pois animos a galeguizaren os apelidos no sentido de os escreveren con xis. Mas tamén hai moitas persoas galeguistas e que escreven normalmente en galego que non desexan facer esa modificación porque entenden que a grafía xe ou xota tamén é histórica do galego. Então, o reintegracionismo é um movimento linguístico-cultural que acha que o galego faz parte da língua portuguesa, que é uma variante da língua portuguesa e que, portanto, deve reintegrar-se nela. Muitos de vocês, com certeza, ouviram falar das cantigas medievais, galaico-portuguesas. Então, o reintegracionismo galego pretende que o galego se volte a ensinar dentro da língua portuguesa. A maioría das persoas brasileiras nunca ouviu falar do galego como lingua, a non ser do galego portugués, mas asocian este conceito só ás cantigas escritas no portugués arcaico da Idade Media. Bom, pois o reintegracionismo somos as persoas, que para evitar que o galego continue a perder forza, porque ten perdido moita forza ao longo das últimas décadas, dos últimos séculos, entendemos, aliás, que a mellor estrategia para evitar que iso continue a acontecer é non cortar completamente o vínculo co mundo lusófono. A lusofonía pode ser definida de dous puntos de vista interligados, o político e o lingüístico. E a Galiza? Será que cabe nalgún deles ou nos dous? Ben, a Galiza podería ser considerado unanimemente parte da lusofonía, tanto de un punto de vista político como lingüístico, se as nosas autoridades culturais o desexasen. Bastaría recoñecer que o galego fai parte da lingua portuguesa ou oficializar o portugués como unha das posibilidades de escrita para o galego. Cando en 1758 o Marqués de Pombal instituíu o portugués como a lingua oficial do Brasil, o portugués do Brasil xa tiña as súas características propias e no relativo á fonética xa tiña comezado a evoluir de forma independente ao de Portugal. Por exemplo, o S duplo, que se pronuncia como se fose un só S noutra exposición. O M final, que se lee como o N do galego que nós aprendemos na escola, por exemplo, porén, chaman. O NH e o LH, que se lee como ñ, deseño, e dous Ls, vermello. O X, xa, e o X, máis EI, xente, surxiu, que se lee como o noso X. O C cedillado, que se lee como Z, comezou, pareza. A terminación ao léese maioritariamente como se fose on. O léxico exclusivo galego está a ser vítima de un uso tan fragmentario que é posível que para moitos galegos e galegas, caso cheguen a ter algún día contacto con estas palabras, este sexa xa a través do portugués, e non das nosas propias falas. A colaboración entre os diferentes sectores que promoven a normalización lingüística para que esta sexa realmente eficaz. Un primeiro problema ético, eu entendo que ningún organismo galeguista, teña a orientación ortográfica que tiver,
debería pôr obstáculos a que as persoas galeguizasen o seu apelido no sentido que quixesen, pois algunhas persoas van querer, para além de galeguizalo, tamén confluir con algunha ortografía arcaica ou recuperar unha grafía familiar particular ou, no meu caso, confluir coa lusofonía. E penso a nobre Lusitania os brazos ten de amigos, que os eidos ben antigos con un punxente afán. Boas! Acabei de recitar 4 versos do poema Os Pinos, da autoría de Eduardo Pondal. Eles tamén facían parte do himno galego até que nas últimas décadas foron oficializadas só as 4 primeiras estrofes deste poema. Recentemente, nunha tertulia da radio, a xornalista María Jamardo cuestionou a utilidade do galego. É unha lingua territorial que non a podes empregar en ningún outro lugar do mundo, dixo. A resposta deulle a María Ovelleiro, directora do Nós Diario, no mesmo espazo radiofónico, como se nos países lusófonos non nos pudésemos comunicar en galego. Estes dous marcos virían significar a ruptura de unha parte do galeguismo coa tradición ortográfica anterior de base castellana para ir adoptando progresivamente a ortografía portuguesa. Grazas a este paso, para moitas persoas o galego pasaba de lingua regional a internacional, de lingua doméstica a ferramenta de traballo, de subalterna a completa. As crianzas nen sequer precisan chegar á escola para se perceberen de cual é a lingua mayoritaria, a que convén usar, e a minoritaria, que sería unha especie de teimiña dos pais. A maior parte das veces xa o ven antes dentro da súa propia casa, pois xa son poucas as familias galegofalantes puras que antigamente encontrábamos no mundo rural. Os pais, mesmo que falemos galego, podemos ter amizades que non o falan, costumamos ouvir radio en español, falar con moitos castellanismos, por pôr só algúns exemplos. De maneira que, cando chegan á escola, as crianzas bástalles 1 ou 2 semanas para voltaren á casa falando só español, porque a lingua dos seus iguais, dos seus pares, é xa definitiva neste sentido. As linguas minoritarias costuman ficar connotadas con máis facilidade que as dominantes, e costuman ser, aliás, moi sensíveis a cualquier connotación. Se por usarmos o galego unha persoa consegue identificarnos como máis de direita ou máis de esquerda, para além de ser un problema para nós mesmos, caso non queiramos que as persoas nos xulguen preconceituosamente, a que ten un problema é a lingua, que tenderá a ser abandonada en contextos en que as persoas non queiran dar informacións a máis. No caso do galego, pouco a pouco, as persoas van pensando nela como unha lingua de opción político ou cultural. E claro, o conxunto da sociedade é moi diverso e nen sempre acompaña esta opción. O primeiro é que repercute negativamente nas expectativas sobre as funcións do galego que ten a sociedade, que nota que estas son moi limitadas para os propios falantes conscientes da mesma. O segundo é que repercute negativamente na cualidade da lingua, pois para ser marca ideolóxica serve cualquier galego, por máis pobre que sexa. Vocês veem que para além do castelhano, que é o mesmo que o espanhol e castelhano é a mesma coisa, que se fala na maior parte do território, no Estado espanhol, em diferentes comunidades autónomas, que são assim chamadas, são faladas e escritas também outras línguas, por exemplo, o catalão, na parte mais oriental, o basco, nesta parte norte, e o galego, mesmo em cima da fronteira com Portugal. É um facto de terem uma história política partilhada de 728 anos no momento da sua formação. O galego ao português começou a formar-se nos conventos galaicos e lusitanos do Império Romano na Península Ibérica, quando o latim destes conventos galaicos e lusitanos começou a distinguir-se do latim falado noutros conventos, noutras regiões da Península Ibérica. Depois de uma história partilhada com o português de mais de 10 séculos, primeiro uma história política e depois uma história literária, deixou de se escrever a norte do Rio Minho. Continuou a ser falado, mas deixou de ser escrito a norte do Rio Minho entre os séculos XV e XIX. Neste espaço de análise é preciso ser honesto. O galego é tan querido como frecuentemente desvalorizado pola maioría da populación e até polas persoas que o falan. Prescindível na Galiza, inútil fora dela e tremendamente castellanizado e fragmentado, que podemos facer por el? O desprestixio con que o galego chegou aos nosos días nen sequer dá para que a nosa prioridade sexa recuperar falantes ansiosamente, como se isto fose unha guerra de números e percentaxes que obviamente teríamos perdida á partida. Reverter o proceso de perda de falantes, entendidos como as persoas co galego como lingua de instalación principal, materna ou posterior, non parece factível no actual enquadramento político-administrativo. Gostou do conteúdo? Siga o Quintal da Galécia através das redes sociais para aceder a mais conteúdos. Ajude-nos à causa da nossa língua comum.